A poda é unha tarea, quizá a tarea principal do que é o viñedo, non? Aí determinas ti o número de xemas que queres por hectárea, o cual aí estás determinando xusto a produción, non? Despois outra cousa é que os racimos sean máis grandes, máis pequenos, ou cada yema teña 2, 3 racimos ou 3, 4, pero en principio ti xa estás limitando as yemas, o cual é unha tarea moi importante. Debido iso a que vai a relación? Pois unha, a legislación que temos que non nos permite coller máis que 12.000 kg por hectárea, o cual nos temos que axustar a eso, e despois a planta, o sea, a planta ten unhas necesidades ou unhas carencias, e aí temos que acoplarnos, non podemos exigir a planta máis do que a planta poda dar, senón vamos ter problemas de produción, de calidade, e non vai ser capaz de levar adiante o seu fruto. Por lo tanto, hai que facer unha poda equilibrada e todo adecuado a cada planta e a cada explotación.